Moi bons días, benvidos e benvidas. Hoxe temos esta xornada de legados. Este é un proxecto impulsado pola Fundación Gabeiras. Me acompaña Roger de Deu, de la propia Fundación, y es un proyecto que se ha ido desarrollando en distintos puntos, en distintas ciudades. En esta llegada a Galicia, acogemos este proyecto también con la colaboración de la Fundación Didac y sobre todo para este centro, para este museo, es algo muy importante. Estamos trabajando en algunos legados, en ver cómo se puede compatibilizar la ausencia de espacios en los almacenes, la ausencia de personal especializado o de más personal especializado para poder hacer ese seguimiento de los legados, y estamos interesados justamente en profundizar en esas contradicciones. Los legados, como todos sabéis, son patrimonio, es un patrimonio que permite la continuidad de la cultura y la continuidad justamente del legado de las generaciones anteriores que nos permiten justamente avanzar. Para mí es, por tanto, una enorme satisfacción poder recibiros, poder acoger este encuentro, y espero que esas conclusiones, esos avances que podamos sacar a partir de estas conversaciones puedan llevar a buen puerto muchos de los proyectos que están en marcha. Voy a pasar ya la palabra a Roger de Deu, que os da también la bienvenida, y muchas gracias. Roger, adelante. Pues muchísimas gracias, Santiago. Buenos días a todos. Para nosotros es quizá una presentación especial porque tenemos una vinculación muy estrecha con Galicia. Como veis, cómo se llama la Fundación Gabeiras, pues evidentemente yo soy catalán, pero tenemos aquí pues una casa y vivimos aquí. La Fundación realiza muchas actividades en Galicia. En cualquier caso, te doy las gracias especiales porque, Santiago, para nosotros es un hito el estar aquí hoy, y hemos venido muchas veces como visitantes y, en fin, estar aquí presentando el proyecto para nosotros es algo especial. Este es un proyecto, como decía Santiago, que lleva prácticamente 4 años trabajándose. Nosotros somos una fundación que se dedica a maridar, podríamos decir, la cultura con todos aquellos aspectos jurídicos relevantes que sabéis que son muchos, y uno de ellos es el tema de los legados. Hicimos un estudio que luego veréis también que presentaremos con una serie de datos, nos llevó 1 año y pico, y a partir de ahí sacamos una serie de conclusiones y de soluciones jurídicas que entre todos pues, bueno, vamos a ir discutiendo y vamos a ir presentando, porque seguro que vosotros también en vuestro quehacer diario os habéis encontrado como vosotros, ¿no? Con situaciones muy distintas, que los legados, una de las características que tiene es que no puedes estandarizar porque cada caso es un mundo, ¿no? Entonces, nada, para no quitar más tiempo, vais a ver unas mesas en las que vamos a intentar recoger también el espíritu de los artistas respecto de su legado, de las instituciones que ya están trabajando y también de los museos y bueno, desde el punto de vista jurídico, pues es esa conclusión que hacemos de alguna manera y que vamos a compartir. Así que gracias de nuevo y adelante. Bo día a todos e grazas por vir, sobre todo por en esta mañá tan desapacible, non? En Santiago. É unha honra poder estar aquí hoxe con esta mesa denominada Mesa de Artistas, non? Para falar sobre legados que son un elemento esencial, non? Un elemento super relevante para conservar a memoria dos artistas e das artistas contemporáneos. Esta é unha necesidade que cada vez vemos que vai saindo, que vai tendo como máis presenza no noso sector. A necesidade de garantir non só a conservación, senón tamén a xestión e a transmisión do patrimonio artístico contemporáneo. Cando falamos de legado, creo que é importante saber que o legado non é só a obra que perdura no tempo, senón a memoria construída ao redor destas obras, non? A memoria en canto aos arquivos, en canto aos documentos, procesos incluso de traballo, e o vínculo
moitas veces co territorio. Tamén gustaríame en esta mesa que cada un contase un pouco a súa experiencia, un pouco para ter unha idea, mellor non, para abrir este paraugas e saber a que se enfrenta un artista para a hora, non, de dicir que fago co traballo de toda a miña vida, porque é un tema bastante, creo, peliagudo, en moitos casos. Os artistas, en ocasións, veñen dunha situación un pouco precaria que necesita dun acompañamento e necesita desta transición e ir acompañado ou ter unha idea de que facer co seu traballo. Entón, temos aquí hoxe a 4 relatores que tedes aquí as bios, pero se queredes fago unha pequena introducción de cada un pouco rápida, comezamos a mesa. Temos ao meu carón a Pepe Barro, que coñeceu pola súa faceta de diseñador, ilustrador e historiador da cultura galega. Ten máis de 50 anos de traxectoria. Na súa obra reflicte unha interpretación contemporánea da identidade galega a través do deseño e da contextualización no ámbito peninsular. Entre os seus traballos máis recoñecidos destacan o primeiro cuponazo da ONCE, a identidade da selección galega de fútbol no ano 2005, as identidades gráficas de Universidade da Coruña e de Edición Xerais. A comisaria un montón de exposicións, proxectos como de ámbito editorial, como a Nosa Terra, Diario de Galicia e Nos Diario. Entre os seus recoñecementos destacan o Premio da Crítica Galega no ano 83, o Premio da Honra do Clúster de Comunicación Gráfica de Galicia e, no 24, o Premio da Cultura Galega. Marisa Fernández, escultora e profesora na Facultade de Belas Artes da Universidade de Vigo, iniciou a súa traxectoria no colectivo Comité de Vixilancia Artística. Tras a súa disolución, desenvolveu a súa obra individual, que se caracteriza pola escultura conceptual, o uso de materiais diversos e un enfoque crítico e con humor sobre a figura do artista. Expuxo de maneira individual e colectiva moitísimos centros de relevancia e a súa obra forma parte de centros como o Museo Reina Sofía, o MACBA, a Fundación La Caixa e Artium. En 2016 celebrouse a súa retrospectiva do seu traballo ata o momento no Marco de Vigo. María América Díaz, licenciada en Historia con un posgrado en Kulhanting, investigación cualitativa de tendencias pola Facultade de Comunicación Blanquerna de Barcelona. Traballou máis de 20 anos no sector cultural público e privado, especializándose en investigación, arquivos, comisariado e xestión cultural. Formou parte do Grupo Sargadelos durante máis de 10 anos, traballando man a man con Isaac Díaz Pardo e sendo responsable da xestión do seu legado e da creación da súa web. Desenvolveu tamén labores no desaparecido Museo de Arte Contemporáneo Unión Fenosa de Coruña, no Arquivo Histórico de Pontevedra e no BAN, Biblioteca, Museo e Arquivo de Tanzos. É autoria de varios libros e artigos especializados nas figuras de Isaac Díaz Pardo e Luis Seoane. En actualidade traballa na Fundación RIA, dirixida polo arquitecto británico David Chipperfield, onde realiza labores de comunicación e programa público. Juan de Nieves, por último, licenciado en Historia Moderna, de Arte Moderna e Contemporánea pola Universidade de Vigo, pola Universidade de Santiago de Compostela, é comisario independente con case 20 anos de traxectoria, formou parte do CEGAC no seu momento, co Gloria Moure, entre 1999 e 2005 responsable de exposicións no Espai de Arte Contemporáneo de Castelló, onde posteriormente foi director artístico. Tamén foi nomeado en 2013 director de Rupert en Vilnius, Lituania, e realizou proxectos expositivos con artistas como Dora García, Paloma Polo, Miguel Ventura, Rosa Barba, Daniel Buren ou André Guedes. Dende 2018 dirixe o legado Berta Cácamo e forma parte do grupo de investigación, agencia de intensificación, arredor da figura de Manel Clot. Para abrir a conversación e poder aterrizar un pouco todas as traxectorias de cada un, as testemunhas, quero estender unha primeira pregunta común a todos, que é cales credes, é bastante ampla, pero cales credes que son os retos a hora de conservar, de xestionar e de transmitir o traballo de toda unha vida dun artista? Pepe, non sei se queres comezar. Sí, bo día a todos. Bueno, teño aquí anotado unha anécdota que decía Ramón Villares, o historiador, xa hai anos, que decía: antes os artistas, os escritores, pois para colmar o seu ego, pedían unha rúa, non? Que lles fixeran unha rúa. Pero agora hailles que facer unha fundación. Claro,
eu non son tan iluso, desde logo, de pedir unha fundación ou ni siquiera unha rúa, non? Pero sí, non sei se serei iluso demais, bueno, pois sí que quero que se conserve o traballo que teño en caixas, apodrecendo, porque, claro, no caso do deseño gráfico, que é o que eu me dediquei máis de 50 anos xa, pois é todo papel. Ben sexa papel impreso ou con garabatos, non? Ou escrito. Pero, claro, por outra banda, teño caixas enteiras cheas de disquetes, que por outro lado xa non sei se hai aparellos que lean. Os programas hai 20 ou 30 anos xa non existen, o sea, e os aparellos xa nin leen esos disquetes. Bueno, por outra banda, tampouco sei se eso ten interese conservalo, non? Quero decir que todo o traballo do que nos dedicamos á comunicación visual é moi efémero, é todo material moi precario, moi perecedereiro, non? Eu no ano 2013, a partir da crise que comeza en 2008, bueno, pois no 13 tivemos que pechar o noso atelier na Coruña, bueno, pois todo o material que levaba ali despois de pasar por varios locais distintos, bueno, ese material houve que embalalo en caixas e eu decidín que quería conservalo e non tiralo ao lixo. Entón, bueno, leveino a Pontedeume, a casa familiar, pero ali vai apodrecendo, non? Pouco a pouco. Tamén será polos anos que teño, que xa cumprín 70, non? Entón, tamén máis sabe o deseñador por vello que por deseñador, pois decidín que había que ordear eso e conservalo de alguna maneira. Bueno, porque de algún xeito eu fun conservando, mal que ben, pois estudos primeiro, eu empecé como Pepe Barro, traballando, logo fixemos BCED, un estudo, Barro, Campos e Díaz, logo foi Grupo Revisión, logo Barro, Campos e Díaz, Grupo Revisión Deseño, e logo xa a partir de 2013 Barro Deseño ou Pepe Barro de novo e tal. Quero decir que de alguna maneira todo ese traballo desos estudos, o pouco que se poido conservar, porque claro, a veces hai fugas de auga, alá vai pois a mellor unha colección de cartaces, non? Menos mal que fun recollendo fotos e algo vou tendo. Pero, bueno, non sei se eso poderá ter valor. Eu creo que en xeral, non só o meu traballo, sino o traballo de todos os deseñadores, reflicte a cultura dun país. É dicir, o que vemos na rúa, nos rótulos, o que manexamos nos libros, o que manexamos mesmo nos medios de comunicación, todo eso forma parte do deseño que algún deseñador fai, ou alguna deseñadora. Entón, creo que é importante desde un punto de vista sociocultural, non? Ainda que, si cadra, na historia da arte vai a ter un valor menor, non o sei, eso. O caso é que, bueno, pois mal que ben o que eu teño, quero que se conserven algures para que poida estar aí a disposición da xente. Moi ben, o sea que vemos que o problema de almacenamento, o problema de toda a vida traballando, a conservación, un pouco a necesidade de guardalo pola transcendencia, digamos, coa sociedade, a nivel un pouco máis histórico, de identidade, máis relacionado coa nosa historia e co que nos define, non? Digamos, Marisa, ti como ves, cales crees que son os retos os que afrontamos cando falamos de legados e de como xestionalos ou conservalos? Sí, yo terminé Bellas Artes a finales de los 70 y estuve trabajando en los años 80 en galerías que se vendía, había un ambiente con mucho futuro, parecía, ¿no? Que iba todo fenomenal. Los críticos criticaban, los periódicos hacían todo esto, pero a finales de los 90, a mediados de los 90,
ya nadie contaba conmigo, en ese caso, quiero decir, todo se empezó a parar muchísimo. Y nada, cerramos el estudio que teníamos y compartíamos entre 3, porque tampoco un artista se puede permitir tener un estudio enorme para trabajar ahí. Entonces lo cerramos, yo me vine para Galicia, que estaban en Bilbao, y claro, la obra ¿dónde va? Pues en casa de los padres también. Una habitación ahí toda almacenada, una encima de otra. Yo pensaba que yo no iba a salir de allí ya, porque no la vas a tirar tampoco, ¿no? Y ahí estuvo pues 20 años prácticamente, hasta que pues no se sabe por qué razones, quiero decir, pues alguien la vio, bueno, una persona que ha sido muy importante para mí porque de pronto, quiero decir, recordaba esa exposición y me pidió hacer una exposición con todo ese trabajo. Y afortunadamente toda la obra se había conservado fenomenal, sin haber hecho nada, pues yo ni siquiera la miraba. Cuando iba allí, estaba allí metida en una habitación que podía haber sido un desastre absoluto, pero estaba perfectamente conservada todas las piezas. Tenían el grado de humedad y porque yo trabajo con madera, que es difícil también de conservar, ¿no? Porque es una madera machimbrada que se podía separar si estuviera muy seco, lo que sea. Bueno, ese fue la primera vez que me almacené la obra ahí, dejándola como... Y ahora me sigue pasando lo mismo. Quiero decir, a ver, pues a lo mejor tienes alguna... Claro, tienes alguna exposición más, vendes algo, pero nada que pueda... Claro, yo estoy viviendo desde el trabajo de dar clase, que afortunadamente en Bellas Artes te deja muchísimas horas para poder trabajar en arte, como hacen la mayoría de artistas, pero sigues teniendo también, claro, el problema del almacenamiento. Y yo la verdad es que he pensado poco en qué podía ser la solución. Y yo venía aquí sobre todo para que me contaran a ver qué se puede hacer, ¿no? Claro, el artista está claro que tiene problemas desde el principio, desde que sale de la facultad hasta que toda su vida, porque hay momentos que vende, hay momentos que no vende. Si vendiera con cierta regularidad y hubiera un consenso con la obra de los artistas, pues podríamos vivir. Yo hasta los 90 y pico, pues se vivía... Bueno, era una locura también, porque no era la mayoría de la obra que se vendía era en negro, estaba totalmente fuera de... Y los museos tampoco compraban mucha obra. Bueno, sí compraban, había museos que sí compraban. Claro, no se sabía tampoco... Bueno, en fin, que es complicado el tema. Pero sí que habría que pensar si... Porque después es muy agradable. Quiero decir, vas a un museo de diseño, vas a un museo de bellas artes o de arte, de todo tipo de arte, y es una gozada ver la obra de la gente. Sí, a verdade é que tes toda a razón en iso, porque creo que unha parte que non se sabe moito, que non se fala moito, é que os artistas están producindo todo o día, non hai un parar, entón toda esa obra, se non tes unha galería, porque moitos dos artistas non teñen unha forma de comercializar a súa obra, se non tes unha galería, ou se non vas a ferias, ou se non tes unhas exposicións que che den unha visibilidade para poder estar, digamos, entrecomillado totalmente, pero como de moda ou na boca da xente, non? É un problema de que vas acumulando e non teñen saída, entón que facer con todas esas pezas, non? Que é o que ti dis, que a nivel almacenamento e conservación non se pensa ben. Tamén, falando como un pouco disto, María, que tiveches a sorte de traballar con Isaac Díaz Pardo, unha persoa que non só a nivel de produción, senón que todo o día estaba pensando toda a cantidade de arquivos, digamos, de documentación que foi acumulando, como se fai para eso, que día é o que chegas pola mañá e dis que fago con todo isto, non? Como poder darlle unha estructura ou como facer para poder organizalo, non? De alguma maneira, o sea, como foi ese momento mellor, ou como colaboraches ti con el para poder darlle saída? Claro, bueno, bons días. Como ti dices,
a pregunta é complicada, non? Porque falamos dun legado realmente inmenso. Entón, se me permitides, penso que é como necesario facer un pouco de memoria, unha pequena cronoloxía, para chegar xusto a ese momento en que Isaac decide, oye, hai que facer algo con isto, non? Bueno, todos sabemos a historia de Díaz Pardo, penso, non se vai a repetir, pero sí é certo que a partir de 2005-2006 empezan esa serie de movimentos empresariais, neste caso, pois que o van apartando a él pois, dos cargos máis altos de Sargadelos, en este caso. Non? Pasamos a 2008, onde tamén o intentan apartar do Instituto Galego de Información, penso que todos coñecemos o Instituto Galego de Información, ese edificio increíble que está en San Marcos, ali traballábamos un pouco, digamos, a parte toda cultural de Sargadelos. Entón, atacar o IGI era xa como atacar o corazón un pouco da estructura. Non? No 2008 hai un primeiro intento e finalmente no 2010 pois hai un desaloxo do Instituto Galego de Información e Isaac pois deixa de ser digamos, o conselleiro delegado. Non? Que había no IGI? Pois Isaac decía que era como miles e miles de libros e de documentación que atesorei e custodiei durante máis de 20 anos. Corazón de boa parte do deseño da xestión cultural das cerámicas de Sargadelos e do Castro. Pero, ademais, había como unha parte moi sustancial da memoria histórica do país, porque Isaac era depositario da documentación do Consello de Galicia no exilio, tiña a súa biblioteca, documentación personal, fotografías, cartas, actas, reliquias, medallas, tarxetas. E, claro, por que Isaac tiña todo eso? Non? Porque ele, ademais da súa, neste caso, do seu legado personal, pois tiña, sabedes que o seu compromiso sempre era esa obsesión coa recuperación da memoria histórica. Non? Entón, empezamos xa digamos, a atesorar documentación nese momento en que matan ao seu pai, no 36, os sublevados expolian a casa, pero el ten que salir pitando, digamos, da casa. Aí xa temos un primer acopio de material do seu pai, Camilo Díaz Baliño, cadros, fotos, ilustracións. Logo, toda a parte do laboratorio de formas, Luis Seoane, bibliotecas que lle donaron. É dicir, non me quero estender tampouco, non? Pero, bueno, o legado é moi grande. Entón, atendendo a túa pregunta, en que momento Isaac decide tomar esa decisión? Pois, imagináramos todo ese material que acabamos de comentar, que pode ocupar miles de caixas. Instituto Galego de Información, xaneiro de 2011, empezamos a facer caixas, pois, colaboradores, amigos. E que se fai con todas as caixas? Pois nun primeiro momento se toma unha decisión que é a mitade para o Castro, como o que decides vos, que é moi certo, non? Sempre esa vivenda familiar que está aí esperando, e a outra mitade se vai a Cervo, ao seminario de Sargadelos. Pasa un ano, non hai persoal, non hai... É moi complicado, non? Entrar nesas caixas, empezar a organizar, por lo que en 2 de febreiro de 2011 Isaac decide falar coa Xunta de Galicia e firmar un comodato. Isto é un comodato a 60 anos, que, se contades, 2011 con 60 hasta 2071, un comodato, sabes que é unha transferencia, que se trata dun préstamo, e é curioso que se deixa o uso dos bens prestados, é dicir, non é a propiedade. Por que fai Isaac esta donación? Pois por eso que falábamos antes, ¿no? Esa conservación da memoria e como se recolle literalmente no legado, no comodato, co fin de promover o seu estudo, fomentar, difundir e estender o coñecemento xeral do patrimonio cultural galego e a formación de investigadores. É dicir, Isaac quería que todo ese material estuvera aberto para calquer persona que pudera investigar, non? O sea, aquí falamos como de accesibilidade, non? Exacto. De que a xente pode acceder a eses documentos. Eu sempre poño un exemplo moi fácil, non? No caso de todos creo que coñecemos eses retratos que fixo Camilo Díaz Baliño estando na cadea no 36, antes de ser paseado, pois gracias a esa acción, a golpe de clic nos móviles ahora mismo, vos podedes ver eses retratos porque están en galiciana. Entón, claro, eso se cerra o círculo, é perfecto, non? É dicir, un material que estaba baixo chave, de repente está para que o descargue calquer persona. Entón, respondendo a túa pregunta, a resposta é pois abrir e que eso se poda investigar porque forma parte pois da cultura galega. E como responsabilidade, non? Eu creo que a palabra responsabilidade
No caso de Pepe, no caso tamén de Marisa é importante, é dicir, temos que ser responsables e difundir e compartir, non? Me parece que tamén é importante. Sen dúbida. Juan, ti que retos ves de cara á xestión dun legado? Ti que traballas con legados e levas moito tempo intentando estruturar, conservar, xestionar, estructurar legados de artistas. Cal é o maior desafío, digamos, que tes cando estás diante dese traballo que dicimos de toda unha vida de alguén? Bueno, bons días a todas e a todos. Moitas gracias pola invitación ao CEGAC, a Fundación Didac e a Fundación Gabeiras tamén. A verdade é que tiña ganas de estar aquí e de intercambiar puntos de vista. Os legados son un territorio inmenso, non? Eu que tiven a fortuna de traballar con legado, que sigo traballando o legado de Berta Cáccamo, pero que tamén estiven traballando dende a Axencia de Intensificación, co legado, digamos, intelectual de Manel Clot. Son dúas realidades absolutamente diversas, dúas aproximacións diversas, dúos xeitos de conservar, de difundir, de organizar, digamos, os traballos totalmente diferentes. Hoxe me chamades para falar do legado de Berta Cáccamo. O legado de Berta Cáccamo, aínda que se chame legado, me dirixo ahora á Fundación Gabeiras, se chama legado porque era unha forma que tivemos tanto a familia como eu, como, digamos, como curator do legado de Berta, de darlle unha certa visibilidade ao traballo que estamos facendo, pero nós non somos un legado xurídicamente, eso sempre o dixemos. Nós tivemos que aprendimos a traballar no ámbito dun legado, primeiro, a partir dunha morte precipitada dun artista que estaba plenamente en activo, que era Berta Cáccamo. Polo tanto, aí nese caso a familia, que non é unha familia ordinaria, digamos, porque é unha familia vinculada ao ámbito da cultura, dun xeito histórico moi importante en Galicia. Posiblemente se a familia de Berta non fora unha familia vinculada, digamos, ao sector cultural, pasaría o que pasa con moitos dos legados dos artistas, cuyas familias non pertencen, digamos, á esfera cultural, e non teñen, digamos, ferramentas, ni siquiera, máis que ferramentas, que as ferramentas ten que ser dos profesionais, pero non teñen esa vontade, nin teñen ese coñecemento para conservar e preservar e difundir a obra dun autor intelectual ou dun artista, o que sexa. Entón, eu, neste caso, foi absolutamente fundamental a existencia desta familia, familia de escritores, de poetas, de artistas, que tiveron, a pesar da dor da desaparición de Berta, tiveron a rapidez suficiente como para querer organizar o patrimonio, digamos, de Berta. A cuestión dos legados é unha cuestión patrimonial. Eu recordo, e o digo e o menciono sin ánimo de crítica, porque é certo que cando Berta morre e a familia decide que eu podo ser, digamos, o director dese legado, o curator dese legado, nós non sabíamos nese momento que queríamos facer verdadeiramente. O único que sabíamos era que queríamos preservar o traballo de 30 anos dun artista importante, como era Berta. E o primeiro que fixemos foi acudir á administración pública, e a idea inicial da familia, neste caso, era facer unha doazón á administración pública. Por que? Pois porque os legados non son unha cuestión, son unha cuestión privada porque hai familias que están detrás, pero é unha cuestión de patrimonio público. A resposta que nos tivemos nesa primeira reunión, en concreto na Administración Pública Galega, foi unha resposta amable, pero recordo que, o recordábamos agora con Pepe Cáccamo, que está aquí presente tamén, a resposta que tivemos é, sí, pero é un patrimonio privado. Entón, foi como unha especie de golpetazo na cabeza nese momento, porque dixemos, sí, é un patrimonio privado, é dun artista e é unha familia que son os herdeiros dese patrimonio,
pero isto é un patrimonio público. E nós, a nosa ambición verdadeiramente, dende que empezamos a traballar neste falso legado Berta Cáccamo, que non ten ninguna base xurídica, eu leía, o leín xa no seu momento, pero repasaba un pouco este valiosísimo informe que fai a Fundación Gabeiras. E teño aquí unhas frases que son importantísimas, que son o inicio, digamos, de toda esta problemática. Y di, el problema se va agravando debido a la falta de preocupación institucional por el destino de estos patrimonios artísticos y su estado de conservación. En efecto, a diferencia de lo que ocurre en algunos países de nuestro alrededor, no se ha articulado ninguna solución coordinada desde las instituciones públicas, ni siquiera en colaboración con entidades privadas, culturales o no. Y más adelante, que es lo importante, dice, la ausencia de recursos y estrategias públicas para la gestión de los legados y cómo la misma afecta directamente a la conservación de la memoria y del patrimonio artístico español. Es que estamos falando verdadeiramente dun patrimonio que nos pertence a todos. Entón, ese foi o espírito que nos animou, digamos, a traballar dende a inexperiencia, porque eu son un curator, pero non tivera estas responsabilidades previas. Despois, a verdade é que foron surxindo outras oportunidades como o legado de Manel Clot, que non me vou parar agora porque é dunha naturaleza absolutamente diferente, e tivemos que ir construindo a maneira de difundir, preservar, conservar, visibilizar, que é a parte máis importante que creo que nos fixemos. Ahora estaba falando con Marisa e comentábamos unha cousa que comento moitas veces ca familia. Berta verdadeiramente non viviu un dos momentos máis esplendorosos da súa carreira. Ela tivo un momento importantísimo nos anos 90, cando, despois da súa formación en Barcelona, cando viaxa a París, expón con galerías importantes en España nese momento, e despois sigue sendo un artista importante, pero verdadeiramente o traballo, e non o digo con vanidade, o digo porque é así, a visibilidade de Berta Cáccamo como artista, a súa inserción nas coleccións públicas, en coleccións privadas tamén, ven despois da súa morte. E ven porque hai unha familia e porque hai un equipo que se empeña verdadeiramente en que ese legado permaneza e sexa público de algún xeito. É certo que nós tivemos tamén a sorte, Berta traballaba con unha galería en Galicia con 30, pero tivemos tamén a sorte de que unha galería de Madrid decide, formato cómodo neste caso, decide empezar a traballar con Berta nesta política que moitas galerías teñen hoxe en día de incorporar a históricos, e Berta xa é unha histórica de algún xeito, na súa lista, digamos, de artistas. Entón, menciono esta cuestión do mercado porque, e volvo a insistir no papel fundamental da familia, porque gracias ás vendas de todos estes 7 anos, e a inversión de todo ese dinero na investigación e na difusión de Berta, teño que señalar, isto é un drama tamén en algún xeito, a familia non gañou absolutamente nada. Verdadeiramente as ventas foron sustanciosas, importantísimas nestes anos. Grazas a esas ventas, o legado pudo desarrollar a súa tarefa de conservación e preservación do traballo e de difusión do traballo de Berta. Porque, por exemplo, agora que falas dos roles, da xente ao redor dun legado, dunha obra, esta perda de interese das administracións é moi relevante e creo que tamén está, como dis, recollido no informe da Fundación Gabeiras, pero que papel credes que deberían o mellor xogar as administracións nestes casos nos que necesitan os artistas un acompañamento ou unha financiación, digamos, por un lado, unha seguridade de que o seu legado pode, a súa obra pode continuar nun futuro e devolver á sociedade eso que para nós é tan importante, que a parte da nosa identidade, como dicías, da historia sociocultural, dicía da historia sociocultural dun país. O sea, que as administracións públicas, como vedes que tipo de rol deberían de xogar na preservación destes arquivos? A ver, no meu caso, eu, por exemplo, barallei a posibilidade de facer o meu legado, enviálo ao Arquivo de Galicia, na Cidade da Cultura, non? Pero
bueno, ali probablemente este ben conservado, non sei se clasificado ou non, pero ali... Pero claro, ali hai de todo, é dicir, é un arquivo generalista que ten de todo, e non considerei que fora oportuno facer o legado ali, e finalmente decanteime pola Fundación Didac, que é unha fundación que se dedica especialmente á arte contemporánea e ao deseño, e en ese sentido é unha institución prácticamente única en definirse así no noso país. Entón, bueno, pois pareceume oportuno que ese podía ser o lugar, quizáis porque aí vanlle prestar a atención que isto precisa, van a movelo, a aventalo, a clasificalo. Bueno, estamos agora precisamente traballando, eles están traballando na Fundación Didac para clasificar e ordear e darlle visibilidade a partir do ano que ven. Nese sentido, a min pareceme moi ben. As administracións o que teñen que apoiar é, bueno, pois as iniciativas, sexan de institucións como a Fundación Didac ou as iniciativas particulares de artistas para que eso se poda conservar, non? Claro, todo o mundo ten dereito a preservar o seu legado, pois non o sei, eso haberá que valoralo en cada caso, non o sei. En todo caso, eu como teño unha faceta de historiador do deseño que ninguén me pediu, pero que eu asumín esa tarefa, divulgando en artigos, tampouco son un gran investigador, pero procuro facer traballo de divulgación. E a verdade é que eu mesmo me sorprendo das cousas que vou atopando ás veces xa do século XVIII ou do século XX ou do século XIX. Quero decir que a partir de aí, quizáis para as xeracións máis novas, ter acceso a esas obras que vas rescatando e divulgando, pois dá outra perspectiva. Dicir, bueno, pois nin éramos tan baixos, tan feos e tan parvos, non? Quer decir que houbo páxinas brillantes que fomos quen de escribir e aí están, non? Bueno, entón, os legados teñen tamén que ver con eso, non? Porque en canto pasa a vida das persoas e tal, pois eso tende a esquecerse porque hai outras xeracións que veñen detrás, entón que exista eses legados preservados, dados a coñecer, bueno, pois pareceme fundamental para que as xeracións máis novas, bueno, pois tomen consideración diso. Eu creo que é que o que dis de que moitas veces se esquece, non queda como olvidado ese legado. Entón, cando sería o momento oportuno para un artista, Marisa, para empezar como a pensar en que facer con todo o que tes ao teu redor? O sea, hai un momento oportuno ou xa debería dende mediana carreira, mediana idade, empezar a pensar en como estructurar iso? Non sei se hai un momento así... Sí, yo creo que he empezado hace poquísimo quiero decir, a pensarlo. Yo era cuando me llamaron para estar aquí, me pareció genial porque, bueno, te enteras, porque realmente no lo había pensado mucho. No, pero bueno, me parece algo interesante, sí. Sí, porque é que decía, non, Juan, é que unas vueltas. Que sobre todo no caso de Berta que era a familia, non, o que empurraba un pouco. Entón, no caso de non ter familia ou alguén que poida cuidar deso, como se pode plantexar, non, que facer co legado ou coa obra? Ya, yo espero hoy salir con más ideas de qué se puede hacer. O sea, que entón crees que agora, o sea, a partir desta charla podemos ao mellor, bueno, ao mellor nos seguintes meses podemos ter un pouco máis de... Por edad e por edade, claro, sí. un pouco, sí. Pero, por exemplo, os artistas, que tipo de responsabilidade teñen de cara ao seu legado? O sea, como debería de afrontarse eso? O sea, deixalo máis ou menos estruturado, con unha idea de que se quere facer, ou algo así debería de, ao mellor, de facerse como un plan de que facer co teu legado, coas obras, vamos, ou...
a memoria. La verdad es que no me ha preocupado. Tampoco tengo así muchísima obra, ni tampoco considero que sea una cosa... No tengo ninguna idea que se pueda hacer. E despois, de cara, bueno, falando desto, que moitas veces non se sabe non que facer, pero unha vez que se decide, que se conecta con unha institución, tanto pública ou privada, para a donación, cal debería ser a relación que o mellor pode exixir o artista da súa obra, do seu legado, a relación coa cidadanía, non? Como podemos divulgar, como definir como pode ser esa divulgación o mellor, ou esa accesibilidade ao legado? Bueno, é un rol... Bueno, vamos por Sí, un bueno, orden que queira, sí, María, se queres. Bueno, sí, pensé que estabas con... No, bueno, o sea, quen queira, vamos, eu como preguntas abertas, que creo que... Non, que o mellor a hora de facer como de delegar, de donar unha parte da túa obra, de como facer que quede atestiguado, digamos, que eso poida divulgarse, que non quede nun caixón, senón que como pode facerse accesible á cidadanía, cal é a relación que debería tener o legado coa cidadanía. Claro, eu, bueno, Sí, no contesta. Sí. creo que un pouco volvemos á pregunta que facías antes, ¿no? De o papel das institucións. Claro, eu creo que se tuviéramos, obviamente, estamos vendo aquí nesta mesa que os exemplos do legado son todos diferentes e que, é dicir, eu falo dun legado quizás máis documental, nada artístico, Pepe, é dicir, o teu, por exemplo, é máis artístico, realmente hai unha mezcla, non? Pero claro, se facemos a pregunta de se a mí me dixeras, pois fai unha lista de cuál serían, pois eso, como se pode evitar que os legados se perdan ou cal serían as boas maneiras, non? Eu creo que é importante que eso, claro, non se decide, que o legado non este nunca nunha sola persona, non? Está moi ben que ese legado pois este nunha familia, no caso de que comentabas tú, que... Sí, pero a familia no exime la responsabilidad pública, ¿eh? No, eso viene, Cuidado, claro, ¿eh? eso ven despois, por suposto, claro, sí. Claro. Sí, por suposto. Que tamén haya, no caso de Pepe, non, ese interés de decir, teño todo isto, vamos a empezar a darlle un pouco de forma, porque eu penso que tienes as caixas, sabes o que hai, é dicir, Xa non me lembro moito. Pero... me refiro, eu, por exemplo, no caso de Isaac, tuve a sorte de facer o envío do seu legado con el en vida. Claro, entón eso é fantástico, porque a importancia da catalogación, que é clave, non? A hora de que ti queras enviar ou difundir. Logo, garantir a titularidade e o marco legal, non? Estamos hoxe Fundación Gabeiras, que logo nos contarán toda esta parte legal, que me parece superinteresante. E logo o perfecto sería pois asegurar unha institución estable. Claro, ese é un sueño, non? É dicir, unha institución pois que teña os mellores plans de conservación, que teña orzamentos fantásticos para a túa obra, que na súa institución, é dicir, a hora de desarrollar proxectos culturais e educativos, oye, vamos ao legado de Pepe porque vamos a coller aí unhos collacs que hai do ano 80 para facer coas visitas dos nenos, estou poñendo un exemplo así a bote pronto, non? Logo tamén relacionalo con estas políticas de memoria, a palabra que repetimos todo o rato, non? Memoria histórica, responsabilidade, e iso, eu creo que é unha colaboración, pero claro, a clave está nesa institución que ten que dar cartos, que ten que conservar. Isaac, por exemplo, fixo unha... Bueno, el facía así, fixo así como unha, digamos, un pensamento moi básico, non? Dice, vamos a ver, a Cidade da Cultura acaba de abrir, ten os mellores, quer decir, ten as mellores arquivos, ten as mellores métodos de conservación. Donde van a estar mellor as cousas? Pois aí. Entón, vamos a ser prácticos. Aquí isto non sei que vamos a pasar, hai miles de caixas, se están pudrindo, que falábamos do papel, pois vamos a mandalo todo aí. Logo, por suposto, xa sabemos que hai unha polémica, que non é hoxe o día, pero polo menos ahora está aí e está aberto e se pode consultar, non? Non sei se respondo un pouco, non? No papel da institución, claro, ten esa institución que pagar, ten esa institución... que tipo de transferencia, non? Porque iso tamén é curioso. Se fai un préstamo, se fai unha venta, se fai un comodato, se fai unha... Bueno, son moitos matices, é complicado. Tedes algunha idea de cal é a mellor opción ou cada artista é un mundo? Porque así, o sea, hai unha forma de o mellor de facer unha estructura de dicir, pois esta é a, non sei, para un artista cal é a mellor opción de donar as súas obras? Eu creo que, en principio, o importante é que non se perda
os traballos que hai arquivados que están nas casas apodrecendo. Eu coñezo algún caso, Ventura Cores, eu sei que a súa única filla conservou parte dese material. Non sei en que condicións o ten, pero eso desde logo debería de estar nun sitio público para que este ben conservado, para que se poida consultar e para que se poida difundir. Porque ademais, o que decía antes, en canto morre a persoa, alá vai, eso xa desaparece, pasa, eu que sei, Cela era moi importante cando estaba vivo. Hoxe en día, por moito premio Nobel que teña, xa non é tan importante, porque a persoa morreu. Eso é así de claro. Entón, o legado é a maneira, que aparte hai legados que deben ser coñecidos. Eloi Lozano, outro colega, que, bueno, ademais de diseñador, pois tamén fixo algo de cine e tal, desapareceu todo. Quizáis porque Eloi non o conservou. Non sei que pasa, por exemplo, con Mantecón, que ademais de artista plástico, pois tivo unha faceta como diseñador. Non sei, pero o que haxa moito ou pouco debería de estar en algures conservado. Non sei, se cada familia aspira a unha fundación. Bueno, non o sei, pero quero decir que o primeiro é fomentar que esos legados non se perdan, non? Vexo que estáis como moi de acordo en que ten que ser todo en vida, pero temos o caso, non, de verdad que falabas ti, Juan, que non foi así. Entón, como se aproxima a unha obra, a unha vida dunha persoa de forma allea, ou mellor? Bueno, pues como decía antes, nós tivemos que facer eso dun xeito precipitado, de alguna maneira, non? Bueno, precipitado no inicio, porque xa estamos a piques un pouco de rematar, porque xa moitos obxectivos se cumpliron co legado de Berta, que o principal dos nosos obxectivos era insertala nas coleccións públicas máis importantes do Estado español, e iso xa o fixemos. Entón, quero dicir, e sobre todo unha cosa importantísima, retomando un pouco o que estás preguntando agora, que pudemos facer o ano pasado, que é depositar todo, porque estamos falando polo momento, excepto Pepe, quizás pola natureza do seu traballo, non? Pero hai unha cousa importantísima nos legados artísticos, que é o arquivo. O arquivo, no caso de Berta, ocupaba casi máis espazo verdadeiramente que o propio espacio da obra que nos tiñamos, digamos, no legado, non? Que a obra que vino, que tiña, digamos, ela no seu estudio, a obra que estaba depositada na súa galería aquí en Santiago, non? Pero o espazo e a complexidade do arquivo de Berta era enorme. É certo que durante estes anos foi valiosísimo telo, porque pudimos reconstruir moitos aspectos importantes do seu traballo, documentarnos con miles de aspectos, datacións de obras, en fin, contextos onde Berta fixo esas obras na súa vida, pero o ano pasado atopamos unha situación, digamos, favorable para, por fin, depositar ese arquivo no Museo de Pontevedra. Claro, onde mellor que un museo que ten os legados históricos máis importantes de Galicia, legados intelectuais importantísimos e materiais tamén, pois, bueno, é a primeira vez que o Museo de Pontevedra acolle un legado dun artista contemporánea, de algún xeito. Entón, tivemos sorte tamén, pero, a ver, cando digo sorte, non é sorte, é que traballamos moitísimo para que facer un montón de cosas dende o principio. Ti non podes, isto miro a Charo agora, porque ti non podes aparecer coa intención de que unha institución compre unha obra dun artista así, sin justificalo, sin presentar moitas documentacións, sin falar, sin contar e sin convencer de algún xeito a institución do dereito á visibilidade dun artista que non estaba representada, como no caso de Berta no Reina Sofía, por exemplo. E como cando digo Reina, digo Iván, a colección Banco de España, en fin, moitas institucións que estes anos, grazas ao esforzo que nos fixemos, pois mercaron obra de Berta. Pero eu creo que, insisto, non sei se o digo porque creo no público, pero penso que é unha responsabilidade pública. Non vexo
os motivos por os cales a administración pública non pode acoller ou non pode desarrollar un departamento, digamos, de legados importantes, non? Despois, quen vai a ese fondo e quen non vai? Bueno, pois de lo mismo xeito quen expón no CEGAC e quen non expón, non? Pois para iso hai profesionais que tamén teñen que calibrar cal é a importancia histórica, digamos, dos artistas, non? Penso que nos legados é o mesmo, quero decir, e por iso nos acudimos en primeira instancia á Xunta de Galicia, non? Ca idea de donar, posiblemente, se esta idea que era boa nese momento fora adiante, pois Berta non estaría ni no Reina Sofía, ni no Iván, ni en moitas coleccións que están, non? Pero penso que é unha responsabilidade verdadeiramente pública de acoller estes legados e de traballar con eles, porque o depósito que nos fixemos do arquivo de Berta no Museo de Pontevedra vai ser un depósito vivo. Non vai ser e xa están traballando con ese depósito, con ese arquivo. É un arquivo amplificado, e non xa transmitimos ese arquivo como arquivo amplificado. Non son solamente documentos, son obxetos, son residuos, digamos, de partes importantes do seu traballo. Sí, creo que legado é como unha palabra moi ampla, que está é sobre todo unha memoria, pero que o que se trata quizás é de que esa memoria siga viva, non? O sea, non que quede arquivada nun sitio que ninguén poida saber máis sobre ela. Non sei se queredes abrir aí un turno de preguntas ou... non? Porque creo que vamos así xa, como comezamos un pouco tarde, xa non sei da hora, pero non sei se alguén quere... Como facemos? Non sei se alguén ten un micro ou non. Se non podes... Hola. Hola. Bueno, buenos días. La pregunta o el comentario que quiero hacer lo hago desde mi actividad artística, ¿no? Yo creo que aquí, bueno, primero el tema me parece fundamental, imprescindible. También hablo desde la edad, ¿no? Pero vamos a ver, yo creo que es que hay como diferentes formatos. Ya habéis dicho que efectivamente todo este problema es muy amplio, pero yo creo que hay como dos formatos fundamentales, ¿no? Una parte referida a la documentación y al archivo y otro a la parte de la obra artística. Bien, en el caso bueno, como hay varios formatos, efectivamente, pues hay artistas que conocemos como Manolo Moldes, que la familia se ha ocupado de hacer una fundación. Hay otros casos, como yo que sé, el Museo Manuel Torres de Marín, que tiene un museo donde guarda y preserva la obra. Pero esos son casos excepcionales o son casos diferentes. Pero a mí me parece muy interesante el formato del legado, o lo que llamamos legado de Berta Cáccamo. Porque por una parte está la familia, que no siempre se da esas circunstancias, como se ha comentado aquí, pero por otra parte yo creo que hay un profesional, ¿no?, que incide en una cosa que por lo menos para mí como artista es fundamental. Efectivamente, tu trabajo tiene que estar bien representado en las instituciones y tiene el nivel suficiente. Eso no lo puede hacer una familia por muy interesada que esté. Tiene que ser una persona que entienda, que sepa y que sea un profesional de eso, lógicamente. Entonces yo creo que para el ámbito artístico, desde el que yo hablo, ese es un formato interesante. Y efectivamente, después toda la parte correspondiente al legado y a la documentación, pues tiene que quedar efectivamente en una institución. Pero cuando a ti ubican tu obra en instituciones de prestigio, en museos, eso para un artista es una representación buena, ¿no? Muy buena. Así que esa parte, por ejemplo, es la que yo también como artista reivindico. O sea que ese formato a nivel artístico a mí me parece muy interesante. Eso es lo que quería comentar. Moitas grazas. Gracias. Moitas grazas. Non sei se queredes dicirlle algunha cousa. Bueno, o que hai que facer é anticiparse verdadeiramente, non deixar... Ten que haber unha estructura, que anticipe o que vai pasar, digamos, con ese patrimonio que, insisto, é interesante que sexa un patrimonio público, non? Eu agora estou comenzando a traballar noutro legado que é o de Gloria García Lorca, e o legado, e afortunadamente Gloria vive, e aínda se pode traballar con ela, e podemos anticipar certas cousas, non? Pero o traballo ten que ser sempre de ir dando a conocer, visibilizar
contactar con institucións, facer moitos pasos para que verdadeiramente non sexa unha cuestión de urxencia para as institucións, sino que sexa un traballo xa feito e que, insisto, que as administracións públicas ou as institucións museísticas tomen. Penso que para un museo é complicado albergar legados, pero non para a administración pública. Penso que é importantísimo sempre, por suposto, que axuda de entidades privadas, por suposto, isto non o discutimos, tamén as entidades privadas axudan, digamos, para o desarrollo dos programas artísticos, bueno, ahora xa non tanto, pero nos museos, pois neste caso tamén da mesma maneira. Sí, o sea, anticipar, pero tamén o que di a compañeira profesionalizar, quizáis, porque o mellor eso é unha parte fundamental, que temos que ter alguén profesional que traballa, que pode dar visibilidade, que sabe o que ten que pasar con ese legado e onde a que portas chamar ou ter un planteamento de todo o que vai ocorrer. Como tes que ser un profesional se faz unha exposición, Pois do mesmo xeito, tes que ser un profesional do arquivo, tes que ser un profesional do comisariado, tes que ser un profesional de todos estes aspectos. Sí. Yo, más que aporto otro problema más en vez de una solución, y es cada uno como sobre su punto de vista, y yo soy restauradora, entonces como que tengo siempre la sensación de que siempre se olvida la parte física porque es como la más profana. Al final, cuando hablabas del papel, los CDs o la madera, que milagrosamente ni tenía carcoma, ni moho, ni nada, y se conservó, pero podía haber ocurrido lo contrario. Entonces, tirando un poco como para mi terreno, yo creo que también es importante dentro de la profesionalización tener en cuenta dentro de toda esa infraestructura del arte la parte de la conservación. Todo esfuerzo que se haga en pro de la conservación no habrá que hacerlo después con la restauración. A mí normalmente las obras cuando llegan pues ya hay que hacer intervenciones. Siempre se llega como al final. Yo soy lo comparo un poco como la medicina, ¿no? Nadie hace caso de no fumes, no tomes grasa, haz deporte y tal, y luego hay que mejor prevenir que curar. Entonces, bueno, un poco quería apuntar esto para que vosotros, profesionales del mundo del arte, no os olvidéis de la rata de laboratorio que somos nosotros, que estamos en el taller, y que a lo mejor simplemente un asesoramiento o un consejo de cómo, pues yo qué sé, en el caso de Pepe, cuando estaba hablando, pues a lo mejor tú dices, bueno, pues yo tengo metido unas carpetas así, pero sí, en horizontal, en vertical, o a veces son soluciones que tampoco es cuestión de mucho dinero, solo es una cuestión de profesionalización, de saber cómo se debe guardar, dónde se debe guardar, cómo se debe almacenar, qué material se debe utilizar. Y esos temas no se suelen hablar, pero al final el legado tiene una parte física y profana que no deja de ser papel, madera, tela, pintura, y que tiene unas características que, bueno, y esa parte pues ayuda a eso. No os olvidéis de los restauradores. Pero ¿cómo nos vamos a olvidar? Es que es importantísima esa parte. Nosotros hemos destinado de las ventas de la obra de Berta muchísimo dinero a la restauración, que ha costeado la familia. ¿Cómo nos vamos a olvidar? Es que es fundamental. O sea, yo sé que se hace, ¿no? Pero bueno, sí es verdad que en los foros, a veces cuando voy me doy cuenta, no sé si es que los restauradores no salimos mucho del taller o que no se suele, y pocas veces se habla de esa parte, porque bueno, que es la parte, bueno, pues no sé, como más oculta, ¿no?, del material, y que yo creo que el futuro va de cara a un mayor esfuerzo en conservación, más que en intervención. Se piensa en el restaurador cuando ya tiene un agujero, le falta un trozo, pero sobre todo en el tema del papel hay pequeñas decisiones que se pueden tomar a la hora de conservar que van a suponer un antes y un después, porque los materiales no son infinitos y bueno, tienen unas características físicas. Totalmente. Non sei se queres engadir algunha cousa máis antes de rematar esta primeira conversa da mañá. Creo que así como facer unha especie... sí, perdón. Sí, yo tenía una pregunta para María. Específicamente habéis dicho comodato 60 años, es decir, que es un depósito a largo plazo, no ha sido una donación ni una venta, es un comodato. Sí, de hecho tiene dos especificaciones. Una es que se dona únicamente el uso, no la propiedad. Y la otra es que en caso de que se cree una fundación, Isaac Díaz Pardo o lo que sea, ese material puede ser devuelto a esa fundación.
Es decir, esas dos características acompañan a esa firma. Y, digamos, la Ciudad de la Cultura, que es a donde está depositado, se compromete a estudiar, a catalogar, a preservar todo ese... Sí, sí, por supuesto, y eso está hecho. O sea, de hecho, el ejemplo que decía yo antes, por ejemplo, con los retratos de la cárcel, eso se ha digitalizado bastante rápido. Lo que pasa es que el problema que tuvimos, claro, que al final no se puede hablar todo, el problema que tuvimos en el legado, en este caso de Isaac, es que ese legado se interrumpe por la muerte de él. Solamente podemos hacer 1 año de envío, por lo que aún todavía quedan muchas cajas pudriéndose en diferentes espacios, porque eso nunca se ha seguido haciendo. Entonces, hemos donado, por ejemplo, Isaac estaba muy interesado en donar la parte de su padre, porque ahí sí que había mucha obra artística. Lo demás son bibliotecas, documentación y todo eso. Y sí que hemos tenido éxito con la obra de Díaz Baliño, porque se puede consultar. Se ha prestado para... Otra especificación en el legado también era, perdón, en el comodato, que se podría prestar siempre a exposiciones y siempre pensando en la difusión. Y otra especificación era, en relación a lo que decías tú, que en caso de que también hubiese una parte muy importante dedicada a la conservación. Eran esas 4 cosas. Sí, pero por ejemplo, toda la inversión que tiene que hacer la Ciudad de la Cultura la está haciendo para un legado que al final puede acabar yéndose. Sí, exactamente. Lo que pasa es que yo creo que eso, la respuesta es el valor de esa documentación. Aunque esté esos 60 años solamente digo que es muchísimo tiempo, por supuesto, dado el valor, ¿no?, de lo que ahí se contiene, pues yo creo que ellos deciden, para su difusión y su, digamos, compartirlo, pues que deciden invertir en esto, aunque no se llegue a hacer. Perdón, aunque lo puedan llegar a perder, ¿no? Es tu pregunta, un poco, entiendo. Sí, no, lo digo porque en ocasiones así, por ejemplo, cuando hay un depósito de una obra que al museo le interesa y un museo, una institución, pues la ha albergado durante 10 años, ha pagado su restauración, ha pagado... Entonces, por ejemplo, si esa obra al final decide venderse, lo que desde una institución, como mínimo, yo siempre intento poner en los contratos es, bueno, pues tenemos un derecho preferente a la compra y tenemos además digamos, un descuento a la hora de esa compra que tiene que ver con la inversión que ha hecho la obra ahí. O sea, por eso digo, si eso también está contemplado en ese comodato. Yo no tengo esa información. Yo me quedo, o sea, lo que te puedo compartir es estas 4 cosas que te digo. No tengo esa información de que en caso de que dentro de 30 años se haga sus nietos, bisnietos, lo que sea, o quien sea, haga una fundación Isaac Díaz Pardo, se tire de esa cláusula y se vaya a pedir esa documentación, si ahí el Gallás puede decir: perdonen, pero nosotros hemos invertido esto, hemos digitalizado esto, hemos gastado esto, por lo que nos lo queremos quedar, hacemos una compra. No tengo, realmente no tengo. Yo creo que eso es un poco un vacío muy interesante del que tú hablas, pero que no sé qué pasaría. Puede pasar perfectamente, claro. Eu sigo que quero abondar un pouco no tema do Arquivo de Galicia, que xa dixen antes, é un arquivo generalista, é dicir, que digamos que todo é interesante para o arquivo, entonces non é un arquivo especializado, pero mesmo así eu creo que habería que convencer tanto aos funcionarios como aos políticos responsáveis dese arquivo do interese da difusión, porque eu coñezo as exposicións que fan unha vez ao ano, cousa ou 2 ou tal, e son unha cousa, bueno, de patio de colexio. O sea, non é algo realmente á altura do que debería, non? Entón, eu creo que debemos insistir desde todos os ámbitos en que deben coidar esa parte de difusión, investigación e non só a conservación. Sí, creo que así para... Bueno, non sei se alguén máis quere intervir. Sí, vale. Non sei onde hai un micro. Bueno, solo moi brevemente, porque houve antes unha referencia ao fundamental papel que nos legados ten o profesional.
E claro, eu son Pepe, irmán de Berta. Tivemos a enorme sorte, que non foi só sorte, porque pensamos moito, en contar con Juan de Nieves para o traballo que leva facendo. Levamos porque eu colaboro bastante desde hai 7 anos. E, bueno, aparte do que xa el foi contando, de conservación, difusión, situar a obra en institucións importantes, o arquivo en Pontevedra, etc., bueno, foi un traballo permanente de visibilización, de exposicións, que se fixeron 7 ou 8, e, por tanto, é fundamental en este tipo de procesos de legados que a familia, no caso de que a familia pois este, como é o caso da miña, entregada a esta causa, conte ademais con un gran profesional como é o caso de Juan de Nieves. Solo quería decir isto porque me parece fundamental insistir en esa función decisiva que ten os profesionais dos legados. Moitas grazas. Para rematar, dous apuntes do que se falou aquí, a necesidade de conservar, de difundir, dar visibilidade aos legados e, sobre todo, de que isto é unha responsabilidade pública, colectiva. Queda claro que o legado non é só un arquivo, senón que é moito máis. A parte dun relato, dunha memoria, dunha identidade, é un acto de responsabilidade cultural compartida. Antes do café temos un vídeo de Balot. Podedes quedar un minutiño e logo imos tomar o café. Grazas. En cuanto a la pregunta, ¿alguna vez has sentido inseguridad laboral? Debo decir que lo he sentido durante toda la vida. Me he dedicado básicamente a la actividad artística, pero durante años lo he compatibilizado con dar clases. He dado clases en la Facultad de Bellas Artes de Cuenca durante 8 o 9 años, pero no los años suficientes como para tener derecho a una jubilación. No tengo derecho a un subsidio ni tampoco a una pensión no contributiva, porque tengo en propiedad 2 inmuebles. No puedo alquilar ninguno de los 2 lugares porque necesito los 2 espacios para seguir trabajando. Mi obra está guardada en el almacén y solo en parte está catalogada. He hecho una donación de 36 obras a la Fundación Museo Reina Sofía, donde ha tenido una muy buena y cariñosa acogida. Quisiera que mi legado vaya con el tiempo a parar al mismo museo. Mientras tanto, y mientras pueda, quiero seguir trabajando y poder vivir de la venta de las obras ya existentes u obras que aún pueda producir. Creo que queda mucha obra, sobre todo de artistas mujeres, que hay que recuperar y que valorar debidamente.